Galega, que é o primeiro libro disco de Gelría e que, como vedes, é un produto feito con moito mimo. É unha viaxe pola poesía galega que vai dende Rosalía de Castro ata Chus Pato e que, bueno, pois estos tres rapaces, Mario, Elena e Federico, que hoxe non pode estar aquí, musicaron a poesía galega e nos lo presentan hoxe en formato de libro disco, acompañado das ilustracións de Sonia García, das fotos de Juan Luis Rúa e dos textos do grande Manolo Rivas, que nos fixo un fío conductor poético para acompañar toda esta viaxe.